De 8 da mañá a 8 da tarde todos os días da semana. Este será o horario do Arquivo e da Biblioteca da Cidade da Cultura, edificios que esta mañá foron inaugurados no Monte do Gaiás. Nun acto protocolario o que asistiron os príncipes de Asturias, o presidente da Xunta de Galicia e o alcalde da capital galega, entre outras autoridades. Tras a visita da comitiva aos dous edificios, Alberto Núñez Feijóo, emocionado, dirixiuse aos numerosos asistentes a este acto. E na súa intervención o presidente definiu este complexo arquitectónico como un centro de peregrinación cultural. O Gaiás será un centro de peregrinación cultural que resgarde exemplares únicos como unha das primeiras edicións de Follas Novas ou os manuscritos do único Premio Nobel de Literatura galego e que guíe desde hoxe as bibliotecas e arquivos de Galicia. Pola súa banda, o príncipe de Asturias destacou a paisaxe arquitectónica da Cidade da Cultura e a importancia de inaugurar estes edificios nun ano no que tamén se conmemora o 8º centenario da consagración da Catedral de Santiago. Nos alegra especialmente compartir con vosotros la inauguración de la Biblioteca y del Archivo de Galicia, sumarnos a este gran proyecto de Galicia, que nos permite conocer y reconocer con orgullo el trabajo y la iniciativa, el esfuerzo y la creatividad de esta comunidad autónoma, así como su contribución al inmenso patrimonio cultural de España. O gran ausente desta cita foi o BNG, que decidiron non asistir a este acto. Quenes si o fixeron foron numerosos persoeiros do mundo da política, da economía, do comercio e da cultura. O alcalde da capital galega destacaba a gran importancia que ten a inauguración destes edificios para a Cidade da Cultura. Tras o acto, amenizado polo piano e pola gaita de Cristina Pato, os numerosos asistentes puideron desfrutar dun cóctel na xa inaugurada Biblioteca da Cidade da Cultura. Quedan agora por diante os traballos dos 4 edificios restantes do Monte do Gaiás.